É impresionante a imaxe coa que viviron nestes últimos días os habitantes da illa de Ons. Eles din que hai anos que non ven un temporal así, nin o mar tan bravo. Vedes ondas de ata 8 metros que sobrepasan o peirao onde habitualmente atracan os barcos. Pero non só iso, porque o vento pegou con tanta forza que mesmo arrincou unha árbore tamén preto do camping. E as casas quedaron sen suministro eléctrico. Algúns domicilios levan alo menos unha semana sen luz, co que iso supón que conxeladores e neveiras apagados e a comida toda estragada. Son moitos días, sen dúbida, 7:47 da tarde, estamos vendo as imaxes de como está a illa de Ons, carai, dá un pouco de respeto. Falamos a esta hora con Palmira, unha das veciñas que vive ali en Ons todo o ano, e díxame dicir Palmira, ilustre veciña. Moi boas tardes, Palmira. Hola, boas tardes, que tal? Como estamos, Palmira, dona de Casa Cuña, Unha miticada, temos que dicilo, claro que sí. Palmira, no teu caso, non sei se estás en luz na túa casa, se tes luz, e no caso de que teñas, creo que hai outros veciños que non, non? Sí, eu teño luz, pero hai veciños, a mitad da parte de arriba están sin luz. Xa levan unha semana ou máis sin luz. Ui, son moitos días, Palmira. Claro, moitos días, que tiña as comidas, claro, no congelador, e na nevera, pero sin luz tuveron que tirar, ao chegar tiraron con todo, claro. E agora pois nada, entre todos estamos apañando, porque aquí sempre, quero dicir, aquí no meu restaurante sempre hai comida, claro, de abondo, e logo pois entre todos estamos apañando. Pero, bueno, con salud, que é o máis importante. Eso sempre, Palmira, eso sempre. A salud é o máis importante, despois no demais xa nos apañamos e nos axudamos uns a outros, verdade? O que pasa é que preocupa porque con este temporal moitos días os barcos ni siquiera puideron chegar aí a Ons. Que va, aquí. Claro. Aquí non se pode asomar nadie, xa mirades como está o muelle. Non se pode asomar nadie. Pero claro, hai Palmira, máis de unha semana que estamos incomunicados. Aquí nadie se interesa por nós. Ni o ayuntamiento, nin parques, nadie, ni a administración. Aquí estamos solos. A la buena de Dios. Palmira, porque cantos veciños, cantas veciñas sodes aí en Ons que vivades todo o ano, Ahora mismo estamos 7. 7 personas, creo que algúns son do Parque Natural, verdad? Son persoas que traballan aí no Parque Natural. Sí, 4 veciños e 3 que traballan no parque, sí. Palmira, pois estalo dicindo, estamos vendo as imaxes, é imposible que vaya un barco que vos leva a península, non dades chegado a terra, mitade da illa sen luz. Palmira, que fai unha moza como a ti, que sei que tes moita enerxía, que fai unha muller como a ti, Palmira, todo o día en Ons? Que facedes aí? Porque obviamente o tempo está como está e non dá para moito. Mira, as horas que temos luz mirando a Galleja. Viva! Foi dando un paseo pola illa, para mirar o mar. E nada, aquí estamos. E bueno, habendo comida e salud, pois nada, estamos... Aí está a muller. Pero nadie se preocupa por nós, aquí estamos abandonados total. Pero bueno, temos salud, que é o máis importante. Eso é importante, Palmira, é importante ter salud. Oiche, ti tiveches que darlle algo de comida entón aos teus veciños, que é o que máis che pediron, porque claro, algúns deles ao non ter luz, estragause a neveira entera e quedaron sen nada. Sí, claro, eu estou moi orgullosa de axudalos o que lle faga falta. Estamos aquí para axudar uns aos outros, que é o máis importante. Palmira, mira unha cousa, que vin eu, acabo de ver unha foto túa aí que pon Palmira, a mellor polbeira de Galicia. Eu non tiña nin idea, espera un momento. Ese título, a mellor polbeira de Galicia, é a nosa Palmira de Ons. Aí temos a foto de Palmira. Sí, claro. E logo cando pasou... Hombre, eso. Non hai dudas, a mellor polbeira de Galicia está en Ons, cómese ben. Sí, moi ben, oíste. Falan papeles e calan barbas. Ese é o que dixo, non? Bueno, estás preciosa nesa foto, Palmira. Dá gusto verte. Gracias. De verdad que sí. O mal é que teño xa moitos anos. Moi ben levado. Meu Deus, quen nos dera a nós chegar como a ti, Palmira? Sí, que vades a chegar máis, son... Sí. A ver, xa iremos aí a facerche unha visitiña este ano a Ons. Claro, tenes que vir a Ons a comer o mellor pulpo do mundo, que está aquí en Casa Cuña. Nós xa quedamos con ganas, nós xa vimos por riba este cartel e dixemos, meu Deus, como non podemos ir a comer o pulpo con Palmira? Claro que iremos, Palmira, eso sí, cando o tempo este un pouquinho mellor, muller. No restaurante Casa Cuña ou o restaurante Pirata, aquí, verdade, na illa de Ons. Estaremos encantados. O mellor pulpo do mundo.
Estaremos encantados. Palmira, Vale, gracias. oe, un bicazo Dime, xigante corazón. a seguir coidándote, a seguir tendo este bo humor e boa saúde como tes. Vémonos Vale, pronto, gracias. Palmira, grazas. Igualmente para vos. Un bicazo, cuidaros Palmira, moito. que gustazo Gracias, poñerse igualmente. o acubillo. Esta é a imaxe de Palmira dende ons, máis de 6, 7 días sen luz. E atención precisamente o que